Ola, moi boa tarde a todos e a todas as persoas que nos poidan estar vendo a través das redes sociais da canle de YouTube que está emitindo este pleno, o público presente, compañeiros, compañeiras, secretaria. Benvidos a este pleno extraordinario. O motivo a aprobación do acordo sobre o Fondo de Financiación e entidades locais antes do 5 de xuño, que era a data límite. E antes de comezar os asuntos da convocatoria, que son dous na súa parte resolutiva, quero excusar a ausencia do compañeiro Tano, que tal e como rexistrou mediante un escrito por rexistro, iba a ausentarse do día 1 ao día 4. Polo tanto, pide disculpas por non estar en este pleno tan importante. E xa, sen máis, damos comezo a parte resolutiva. O primeiro dos puntos é o expediente 1298/2026, a aprobación do proxecto de obras denominado Proxectos de Obras de Mejora del Saneamiento y Depuración en Salceda de Caselas, Pontevedra, Soutelo. Está en castelán, posto que a financiación de Confederación Hidrográfica, polo tanto, do Ministerio de Fomento. Comezamos ca exposición do punto que vai defender o concelleiro de Saneamento e Axenda Ecolóxica, Marcos Troncoso. Adiante. Ben, boas tardes a todos os compañeros e compañeras da Corporación Municipal, así como aqueles veciños e veciñas que nos escoitan dende a canle de YouTube. Ben, pois neste punto da orde do día traemos o expediente de 1298, como xa mencionou a alcaldesa, que é a aprobación do proxecto de obras denominado Proyecto de Obras de Mejora del Saneamiento y Depuración en Salceda de Caselas, Pontevedra. Neste caso refírese ao saneamento de Soutelo. Ben, o 18 de xuño do pasado ano, 2025, asinouse un convenio entre o Concello e a Confederación Hidrográfica Miño-Sil para a mellora do saneamento e depuración en Soutelo. Un total de 685.000 euros IVA engadido. O cofinanciamento para neste convenio recollía o 95% de aportación por parte da Confederación e o 5% por parte do Concello. É dicir, 650.750 euros da Confederación e 34.250 euros do Concello. Ben, o primeiro paso que se fixo é a redacción do proxecto constructivo, que é o que teremos hoxe a aprobación, que se sacou a licitación e a empresa adxudicataria é unha empresa de Coruña que se chama Cimarc e os enxeñeiros encargados da redacción son Gustavo Vázquez e Joaquín López. Ben, este proxecto que marca o inicio do saneamento en Soutelo é o que nos consideramos pois unha primeira fase, unha fase ambiciosa e moi complicada, que consta de 3 tramos, que ten unha longitude total de 852 metros, que van dende a urbanización do Mallón, continúan cara ao cruce coa estrada PO 411 e continúa por esta estrada ata máis ou menos a altura do almacén de construcción, de material de construcción, creo que se chama Almacenes Fernández, e que consta esta obra de 24 pozos de rexistro de formigón e unha rede de colectores de PVC liso de un diámetro de 315 milímetros e que consta tamén dun bombeo na parte máis baixa, por onde pasa o regato de Fonte Ferreiro, na que se vai instalar unha especie de caseto onde se recollerá, xa está dimensionado para recoller nas futuras fases do todo, bueno, estas augas fecais que poidan chegar a esta zona e que logo vai bombear cara PO 411. Despois continúa pola beira-rúa, hai que facer unha reposición completa da beira-rúa e restablecer os servizos tanto de abastecemento como de pluviais que hai baixo esa beira-rúa. Ben, esta primeira fase contempla o enganche de 25 vivendas e a reposición completa dos viais, do asfalto de lado a lado. Ben, o proxecto conta con todas as autorizacións sectoriais, tanto a de Confederación como de Axenda da Axencia Galega de Infraestructuras e a Consellería de Economía, Industria e Innovación. O prazo de execución deste proxecto son 8 meses
E ben, unha vez que se aprobe o proxecto, pois entraremos na fase de licitación, que, bueno, se estima que poida ser sobre setembro ou outubro, e, bueno, pois contamos con que a final de ano pois se poida comezar coas obras. O orzamento base de licitación con IBE son 603.233,98 euros. E, bueno, un pouco resumindo este punto, cúmprese co compromiso deste equipo de goberno de traballar polo saneamento en Soutelo, bueno, en Soutelo en toda a Salceda. Ao final, estamos nestes momentos co saneamento, construíndose o saneamento de Entenza, comeza ahora nas vindeiras semanas o saneamento no Cerquido, xa fixemos o saneamento en Presa, e, bueno, pois este sería tamén un saneamento moi importante. As dúas, digamos, parroquias que máis deficitarias estaban neste servizo, como son Entenza e Soutelo, pois vemos que por fin arrancamos o saneamento. Unha moi boa noticia para os veciños e veciñas destas parroquias, neste caso de Soutelo. Ben, como decíamos ao principio, unha fase complexa este arranque do saneamento en Soutelo. Pois hai que, bueno, xa contamos, non? Dous grandes hándicaps que temos na zona, como é a orografía, que nos fai que haxa un bombeo. Intentouse, bueno, evitar este bombeo e leválo polo regato, pero, bueno, era inviable. A opción máis acaecida neste caso, pois, é o bombeo. E logo, pois, tamén ter que levantar toda a beira rúa e restablecer os servizos que habían na zona da Taberna Nova, non? Ao final, parte do orzamento vaise nestas dúas actuacións principais, bueno, fai que 25 vivendas se vayan a servir deste servizo. O bo é que nas vindeiras fases, pois con unha menor cantidade de inversión se vai a enganchar pois un número moi alto de casas, non? Bueno, sobre todo, pois tamén se soluciona un problema de saúde ambiental como é o do saneamento. E, bueno, por aí está ahora. Se é unha pregunta, pois vamos contestando. Palabra o portavoz do Partido Popular, Santiago Rodríguez. Boa tarde, membros desta corporación, veciños aquí presentes, xornalista, veciños que nos están vendo en este momento, e tamén a todos e cantos o fagan cando así o consideren. O certo é verdade que cando se trae a acordo plenario obras básicas de competencia exclusiva municipal, pois sempre é unha satisfacción poder, lóxicamente, votar a favor para que pouco a pouco pois vayamos completando pois a rede de saneamento do noso concello, aínda que lóxicamente queda moito por facer todavía. É curioso escoitar ao señor concelleiro dicindo pouco menos que bueno, había un compromiso todavía polo saneamento, como si non houvese compromiso non houbera que facelo, como si os veciños tuveran que darlle gracias a este goberno por traer a pleno e traballar polo saneamento. Iso vai dentro de a obligación e a responsabilidade de calquer gobernante. Unha competencia, como digo, exclusiva de unha administración local como son os concellos. E o certo tamén hai que dicilo, é dicir, todas as obras de saneamento que se fixeran este mandato con aportación pois non moi grande por parte das arcas municipales, dada a situación que logo falaremos dela, e gracias, lóxicamente, a fondos de outras administracións, como a Xunta de Galicia, a Diputación, ou neste caso, do Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, non do Ministerio de Fomento, señora alcaldesa. Xa vexo que non sabe ni onde ven os fondos de que ministerio veñen. Ben, a través da Confederación, como se dixo, pois fixemos ese convenio e ya que estamos aquí aprobando o proxecto para que unha vez o pleno deu visto bo se traslade este acordo plenario á Confederación e inicie os trámites da xudicación da obra para logo executala e posteriormente pola disposición non só dos veciños, sino tamén para que logo pois o Consorcio do Louro pois se encargue da súa explotación en todos os sentidos. Se dixo na comisión informativa que a plazo de execución eran 6 meses e agora escoitamos ao señor concelleiro 8 meses. Non sei cal das dúas se acerta. 8. Perfecto. Ben, sexa cal sexa, sabemos as problemáticas que suele haber en este tipo de obras e desexando que pois o tempo e os prazos se cumplan o máis exacto posible
pois, lóxicamente, como dixen antes, o noso voto vai ser favorable para o inicio de un ramal do saneamento da parroquia de Soutelo, concretamente no barrio da Taberna Nova, con dirección ao Mañón. Moitas gracias. Partido Socialista. Boas tardes a todas e a todos. Vamos a ver, é un proxecto que simplemente inicia o que todos agardamos que máis antes que máis tarde o 100% deste concello teña saneamento. Dicir que non é moi grande o número de vivendas, bueno, as obras que hai que realizar, de recollimiento de pluviais, así como reparación da acera dali da Taberna Nova, pero, por suposto, entendemos que era un inicio para Soutelo e para chegar o antes posible o 100% de saneamento no noso concello. Evidentemente, o noso voto vai ser favorable. Marcos, segunda quenda. Estaba esperando o compañero Tano, que se nos estuvo claro. Nada, un pouco por contestar ya a Santiago, ¿no? Obviamente é competencia municipal, por iso nos non reunimos ao esforzo do traballo de reunirnos con todas as administracións de todos os colores. Reunimos con Confederación, con Augas de Galicia, con a Deputación, e aquí trouxemos que xa no que vai de legislatura varios proxectos de saneamento. Creo que cando remate esta legislatura estaremos en disposición de decir que se moveron pois case, ou a mellor sen o case, 3 millóns de euros en saneamento. Obviamente é unha cantidade que o Concello non pode asumir, e necesitamos da colaboración de todas as administracións, e neso estamos, neso traballamos nestes 3 anos, reuníndonos con todos estes entes e facendo realidades, non? Conseguindo financiamento, e esperaremos que podan chegar algunha nova antes de que acabe a legislatura. Partido Popular. PSOE. Pois antes de pasar á votación deste expediente, que dará por aprobado o proxecto de saneamento de Soutelo e que ademais remitiremos con urxencia á Confederación Hidrográfica xunto cas parcelas das que nos faltaban o permiso, a autorización de veciños e veciñas de Soutelo, que o faremos mañá. Porá en marcha ademais a licitación, unha licitación que se prevé que estea rematada a mediados de setembro e que se podan comezar as obras finalizado setembro, comezo de outubro. Certo que o prazo de execución son 8 horas, aínda que o prazo moitas veces na propia licitación se suele reducir. Eu creo que estamos de moi noraboa, o sea, eu teño que agradecerlle a Confederación Hidrográfica o esforzo na financiación deste saneamento. A parroquia de Soutelo non tiña ni un só metro de saneamento, sendo a parroquia que máis cerca está do Consorcio do Louro, algo que sempre me chamou moitísimo a atención. Teño que decir que tamén me deu moita pena, porque creo que os recursos teñen que ser optimizados e aproveitados, que al ano 2000, creo recordar, 17, cando se fixo o cambio de beira rúa na Taberna Nova, que agora terán que ser levantadas na súa totalidade para que precisamente pase o saneamento e se melloren as redes de pluviais e de abastecemento, foi unha pena. Dixemos naquel momento, diante da conselleira e do delegado naquel momento, que era tirar os cartos, que habría que deixar unha provisión para o saneamento, e non teríamos agora, no presente, gran parte deste orzamento adicalo a ese treito. Ademais, cos condicionantes que xa sabedes que supón traballar en estradas da AXI, con uns parámetros de exigencia sumamente elevados en canto a reposición, en canto a anchos, e que fan que o orzamento, que podría chegar a moitas máis vivendas, chegue nesta ocasión tan solo a 25. Pero creo que o traballo, humildemente, o traballo feito por este equipo de goberno nesta legislatura foi arduo. Estamos preto dos 3 millóns, dos 3 millóns e medio de inversións, queda un ano por diante. Creo que vai ser a legislatura, vai ser a legislatura
do maior investimento en saneamento. Decía o portavoz do Partido Popular que quedaba moito por sanear, pois quedan concretamente 612 vivendas, porque o territorio de Salceda en casi 87% está saneado. Son 33.798 metros de longitude, con unha inversión total necesaria para deixar 100% saneada a Salceda, tendo en conta moitos espazos que son de tremenda dificultade, 7.468.211. É dicir, con unha legislatura como vai rematar esta, daríamos casi por completado o saneamento na súa totalidade de Salceda. E eu creo que ese esforzo hai que recoñecelo, e eu recoñezo ao equipo de persoas que traballa o meu carón. Decir tamén, a competencia municipal, ben o sabemos, pero ben é certo que a Xunta de Galicia, a través de Augas de Galicia, cobra un canon mensual a todos os salcedenses para que ese canon sea revertido precisamente en infraestructuras no territorio. Polo tanto, creo que as administracións non asumen competencias que non son propias, ao contrario, deixan de invertir ese canon que teñen que invertir no territorio para saneamento cando realmente teñen obriga de facelo na súa totalidade, que para iso está destinado o canon. E anuncio, antes de pasar á votación, ademais, algo sumamente positivo na visita que o concelleiro de Axenda Ecolóxica, o compañeiro Xurxo, non puido acompañarnos por problemas de axenda, e eu mantivemos onte co presidente Quiroga en Confederación o compromiso de seguir saneando Soutelo. Vamos a remitirlle nas vindeiras horas, nos vindeiros días, a parte completa do que queda de saneamento de Soutelo, que son concretamente os datos 176 vivendas, 8.404 metros de longitude de rede e 1.771.613 euros. É o que falta por sanear na miña parroquia logo desta primeira inversión e da que onte sacamos o compromiso de un novo convenio co presidente de Confederación Quiroga, do que eu estou sumamente agradecida, eu e todo o equipo de goberno que conforma o Movemento Salceda e PSOE. Dito isto, Soutelo está de noraboa, Salceda está de noraboa, porque se algo importante hai para que a vida no rural sexa boa de calidade é o saneamento. Tiñámolo claro desde o comezo neste goberno e creo que as cifras e os datos así o reflexan. Votos a favor da aprobación deste proxecto denominado Proxecto de Obras de Mejora de Saneamento e Depuración en Salceda de Caselas, Soutelo. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos agora ao segundo punto, expediente 1290/2026, aprobación de acordos sobre o Fondo de Financiación a entidades locales antes do 5 de xuño. E motivo polo cal se realiza este pleno extraordinario e aproveitando o mesmo queríamos aprobar o proxecto de Soutelo canto antes, por iso tamén vin nesta sesión. Vai defender este punto o concelleiro de Facenda e Réxime Interior, Alex Rodríguez. Boas tardes a todas as persoas que nos acompañan aquí no Salón de Plenos e a todas as que nos siguen pola canle de YouTube, tanto en directo como despois en diferido. Volvimos a este pleno, neste segundo punto, para a aprobación dos acordos do Fondo de Financiamento a entidades locais. Un punto no que se van a aprobar dous acordos, non? Un, por unha banda, a adhesión ao mecanismo de pago a proveedores do Ministerio de Facenda e, por outro, a aprobación da formalización do préstamo. Como vedes, é un pleno extraordinario que houve que convocar a semana pasada, porque os tempos neste tipo de procesos son os que son e son moi curtos, non? O proceso realmente iniciámoslo o día 13 de maio, iniciouse o día seguinte. Cando recibimos o 13 de maio, informamos a través dun email da FEGAM de que había un novo mecanismo de financiamento e que o Concello de Salceda estaba dentro do listado dos concellos que se podían adherir de xeito voluntario. Como digo, a partir do 14 de maio, a partir despois das letras, é cando nos pomos a traballar neste expediente. Un expediente extenso, un expediente que está completo
e que, bueno, xa vai por diante agradecer o traballo feito nos departamentos tanto de intervención como de tesorería nestas 2 semanas para poder ter este expediente listo en plazo. Como decíamos, a data límite para presentar toda esta documentación é o día 5 de xuño, que é o vindeiro venres, por lo tanto, a data do pleno está establecida hoxe para poder, durante o día de mañá, subir toda a documentación que hai que subir á plataforma e ter un día de marxe, porque, bueno, xa sabemos que a veces, cando esperamos o último día, poden haber fallos tecnolóxicos, fallos da plataforma, fallos da rede, etc. etc. E nunha plataforma que ainda se habilitou o día 25 de maio, non? Por iso que dai aos poucos días para preparar este expediente. Nesta comunicación do Ministerio, neste mecanismo, bueno, a cantidade máxima que sale autorizada para o Concello de Salceda de Caselas é de 2.131.559,95 euros. Isto é a cantidade máxima autorizada, que non quere decir que sexa a cantidade máxima que se vaya a empregar. Este é un cálculo que realiza o Ministerio tendo en conta pois o período medio de pago que é do cuarto trimestre do ano 2025. A formalización de préstamo é un préstamo, hai que dicir que a verdade é que un interés moi beneficioso, estamos falando dun 2,71%, cando podemos recordar que no ano 2023 o no anterior mecanismo o interés era de 3,5%, por lo tanto é inferior. E pues, se podrán incluir todas esas facturas que están sin pagar e tenemos tamén de marche a incluir facturas hasta o 11 de setembro de 2026, que é cando se subirán todas estas facturas á plataforma do mecanismo. Para poder para poder optar a este mecanismo e este financiamento extraordinario, unha das cuestións que hai que facer é a modificación do plan de axuste que se realizou no ano 2023, un plan de axuste que, como ben saberán, se aprobou por este pleno en marzo de 2023 e que agora traes a este pleno de novo para realizar diversas modificacións. En parte, algunhas modificacións que hai que facer son, porque, bueno, como ben lembraredes, a oposición e o Partido Popular cos seus 6 concelleiros e concelleiras impediu que se levara a cabo este plan de xuste, repito, aprobado polo Pleno en marzo de 2023. Con esta modificación do plan de xuste, como podes ver, bueno, ven todo o resumo do cadro de amortizacións, con todas as anualidades e que se estendería durante 15 anos, hasta 2041, e veñen incluídos diversos axustes que a realizar polo Concello, non? Moitas do que está aquí incluído xa son medidas e xa son diferentes actuacións que xa se levan falado en outras ocasións neste pleno, tamén están incluídas no plan económico financiero que se aprobou no pasado pleno, e outras delas son novas e son fruto da xestión realizada polo Goberno Municipal para buscar novos tipos de ingresos para o Concello. Entre os axustes propostos, hai un apartado que é sobre ingresos e entre eles propomos a actualización do imposto sobre bens inmobles, non? Xa lembraredes que co proceso simplificado que Catastro levou a cabo en Salceda rebaixouse o IBI do 0,50 que estaba naquele momento o 0,40 e, sempre se dixo que iba a ser unha medida transitoria e, polo tanto, devolver e actualizar o IBI a ese 0,50, prevendo un incremento na recaudación aproximado de 275.000 euros. Por outra banda, tamén actualizar un imposto, como é o imposto sobre actividades económicas, un imposto que grava, como saben os concelleiros, e se non, yo explico, grava as empresas que facturan máis de 1 millón de euros. Non penaliza aos pequenos autónomos, non penaliza as pequenas pemes, sino que grava a estes impostos. Salceda, por desgracia, non temos unha gran industria, non temos moitas grandes empresas, así que temos empresas ali sobre todo na parte do Budiño e no Cerquido. Unha mágoa tamén que, hoxe en día
despois de que o Partido Popular votara en contra da modificación puntual do cerquido, bueno, pois hoxe en día teríamos moitas máis empresas ali establecidas. O incremento, Santiago, por favor. Santi, non empeces a interrumpir a sesión plenaria. Cando che toque a ti, te defendes. Non empeces de maleducado a interrumpir a sesión plenaria, por favor. Por favor. Sigue co teu turno de intervención. Bueno, é unha realidade, Santi. O partido... Que non sexas maleducado e non interrumpas. Segunda vez. Adiante. Bueno, entón, pues prevemos unha actualización deste imposto sobre actividades económicas que, pues, bueno, modificando diferentes tramos de recaudación, pues, bueno, chegaríamos a hai distintas variables. Nos optamos pola variable máis prudente para este plan, na que, pues, teríamos un aumento dos ingresos anuais de 127.000 euros. Tamén incluído neste plan de axuste unha medida que xa se truxo a este pleno e xa está aprobada, que é a modificación da taxa por acceso ás piscinas municipais, non? Bueno, é curioso, porque o Partido Popular, ao final é unha medida moi populista, evidentemente, de que íbamos a hablar os nenos e as nenas. Bueno, como volver aquí que son un aumento de ingresos anuais de en torno a 8.300 euros, non? Creo que isto, bueno, é un momento toca, é un prezo normalizado e un prezo que está acorde cos concellos veciños. E hai que recordar que nos últimos anos fixeronse un investimento de máis de $500.000 na piscina, non? Ao final, pues, bueno, revertir 8.000 euros ao ano frente ao $500.000 de investimento para mellorar as instalacións que se realizou, creo que non é descabellado. Por outra banda, a taxa da basura. Bueno, todos sabemos que a Lei 7/2022 nos obriga a actualizar a taxa do lixo. Non é algo único do Concello de Salceda. Bueno, podremos ver como todos os concellos de Galicia están actualizando a súa taxa do lixo ou farán nos vindeiros anos, e é, bueno, entre outras cosas tamén polo sablazo de Sogama, iso hai que dicilo. Nesta previsión temos un incremento de 169.000 euros e, bueno, se nos pomos a sumar o sablazo que Sogama lle meteu a todos os concellos de Galicia, pues, bueno, pues tampouco é que vayamos a aumentar moito máis. Creo que aí a Xunta debería aportar bastante máis e que, pues, Sogama non cobrara as barbaridades que lles cobra os galegos e galegas. Xa non falo de cambiar o modelo de recollida de lixos e de recollida de residuos, que, bueno, xa o meu compañero Marcos podría falar mellor diso. Eu falo de, pues, bueno, que a Xunta de Galicia, ao final, a través de Sogama, o que fai é derivarnos e meternos un sablazo aos concellos. E logo, pues, bueno, facer unha revisión, digamos que extensa de todas as ordenanzas fiscais, pero que non, realmente non é algo que se cuantifique, xa que non vai a supor un gran aumento nos ingresos. Por outra banda, mellorar a recaudación executiva que se fai neste Concello. Dende o último ano, coa instalación dun novo programa de recaudación, un novo software, xa se está mellorando moito nese aspecto e prácticamente todas as obrigas se están cobrando, pero, bueno, sí que temos que continuar mellorando un pouco nese aspecto. Por outra banda, no punto número 3 temos tamén o incremento na recaudación de IBI, pero derivada dun plan de comunicación catastral, no? Dentro do Concello estamos realizando un plan de comunicacións, que ese plan de comunicación se lle trasladará ao catastro e o catastro, bueno, si está ben, evidentemente, o aprobará, o revisará e aprobará, pero, bueno, sí que supón, pois, un aumento de ingresos anuais de 46.600 euros, non? Isto, pois, sumado aos atrasos, alcanzará Alex, 10 minutos. Sí, perdón, acabo... As quendas son de 5, pero ti teis máis porque eres o que expón o punto. Sí, acabo xa. Decir que, bueno, que vamos a... Esto se trata, pues, bueno, de dar de alta e aflorar, pues, diversas construcións que non están pagando IBI e, evidentemente, pues, bueno, dalas de alta e que en catastro e que pasen a pagar, o que, ao final, é un exercicio de xusticia. O Fondo de Financiación Adicional do SAF, que a Xunta de Galicia prometeu e ao cal xa estamos adheridos, que no ano 2026 ten un incremento de 117.000 euros e no ano 2027 de 146.000, e que, bueno, non ven a cubrir todo o gasto do SAF, pero, bueno, polo menos é unha axuda. Iso. Logo, bueno, procesos como os edificios inacabados, un proceso de
un expediente para, digamos que, prover e obrigar un pouco a que as edificacións inacabadas do Concello de Salceda salgan ao mercado e se convirtan en vivenda, pues, en vivenda, que ao final é o que máis necesitamos, e no que, bueno, o Concello recaudaría un máximo de 811.000 euros. Por outra banda, tamén se realizou un informe para valorar os resalidos municipais co obxectivo de valorizalos e de empregar unha posible subasta ou venta cun valor total de 868.000 euros. A isto hai que sumar tamén os CAEs, que son, pues, bueno, os certificados de aforro enerxético derivados da obra que se fixo do IDAE. Estes son un aforro que se vende no mercado e que, bueno, nos aportaría entre 70 e 90.000 euros. E despois continúo na segunda quenda co resto. Como vedes, ao final, moita xestión aquí, moito traballo realizado por todo o goberno para, ao final, pues, suplir o que é o Estado e a Xunta de Galicia non fai, no? Que é, pues, unha profunda regularización, unha profunda modificación da financiamento ás entidades locais, no? Ao final, non pode ser que todas as entidades locais estemos co mismo. Inda a semana pasada se celebrou unha comisión da Federación Galega de Municipios e Provincias na que precisamente se abordaba un novo financiamento para as entidades locais. Non pode ser que estemos asumindo competencias impropias e que non veña para ello con elas máis financiamento, non? Bueno, eu creo que algo que máis pronto que tarde penso que chegará, pero, bueno, mentras, pues, o Estado pon a disposición dos concellos este tipo de mecanismos polo que consideramos interesantes e polo que, por iso, traemos este pleno a adhesión. Quenda do Partido Popular, 5 minutos. Perdón, alcaldesa, por cuestión de orden, este punto económico son 10 minutos. Como así se fixo, se me permite, como así se fixo no último plan de axuste fai 3 anos. 10 minutos. E usted dice que, ou así está recollido en acta, os puntos económicos son de 10 minutos. Así que lle pido que respete o que se ten respetado hasta ahora. Acabo de consultar yo a secretaria e o regulamento para este tipo de puntos marca 5 minutos. Perdón, repito, alcaldesa, que os portavoces decidan, como tal se recolle no reglamento, ampliálo a 10 minutos, como así se recolle. E, insisto, no último plan de axuste foron 10 minutos que a anterior alcaldesa Verónica Tourón. 10 minutos. Pois con esta respete usted. Vamos a cumplir o regulamento, eu presido a sesión plenaria e son 5 minutos. O seu turno empeza cando me diga e conectamos o cronómetro. Usted o que ten que respetar é o reglamento. O reglamento dice que neste punto en concreto de especial relevancia se pode ampliar a 10 minutos, así, entre outros motivos, o deciden os portavoces. A ver, Joaquín, non vou perder máis tempo nesta discusión. Pois respete a transparencia. A secretaria acaba de decir 5 minutos, eu presido o pleno e van a ser 5 minutos, igual para usted, igual para Xuxo, portavoz do Partido Socialista, e igual para Alex, na segunda quenda. Este reglamento xa estaba aprobado fai 3 anos. Non me interrumpa, por favor. Bueno, pois entón usted respete o reglamento. Respete o reglamento e permita que haxa transparencia neste pleno. Permita que haxa transparencia neste pleno. Lle digo que queremos transparencia neste pleno e permita que os veciños teñan información. Non oculta información aos veciños, alcaldesa. Por lo tanto, reitero, lle pido que manteña os 10 minutos como así se fixo fai 3 anos que a alcaldesa Verónica Tourón. Ou, se non, se quere cumplir o reglamento, os portavoces son quen deciden neste punto e son 5 ou 10 minutos. Imos ver. Presido eu a sesión plenaria e xa sei o que van a decir os portavoces porque van respetar o criterio que marca o regulamento e que acabo de consultarlle a secretaria. Ten 5 minutos, a segunda quenda ten 3, pode xuntalos e ademais sabe que sempre incumple o tempo sistemáticamente. Sempre pasa o tempo, nunca me fai caso, nunca respeta o ron. Eso non é asunto seu, alcaldesa. Usted se me quere cortar 2 minutos, me corta os 10 minutos e punto. Señor Alejandro estuvo ahora con 13 minutos. Estuvo con 13 minutos. Por que leo que expón o entón é tempo limitado. Con 10 minutos, alcaldesa. Cumpla o reglamento. A ver, eu creo que debería ser primeiro lugar... que os veciños teñan información. Creo que debería ser primeiro lugar se non quere que os veciños teñan información, de acordo.
Marcos, activo o tempo, ten 5 minutos, igual que o resto de portavocías. Vamos. Lle pido, lle volvo a retirar por cuestión de orden, que someta a votación aos portavoces a ampliación do tempo Aquí. tal como recolle o reglamento. O pleno dirixo eu, a consulta Vostede foi dixe o feita pleno, á pero aquí hai un secretaria. reglamento que hai que cumprir, que vostede mesma aprobou. Aquí hai un reglamento que hai que cumprir. E o reglamento permite que os portavoces decidan a ampliación do tempo. Por tanto, se mete a votación. Se os portavoces, vostede ve que non queren, pois de acordo. Viva a transparencia, alcaldesa. Someta a votación. No, pero é que vos non dirixides esta sesión plenaria. No, usted ten que someter a votación o que recolle o reglamento. Vostede ten que someter a votación. Eu non sei se é por, non sei, que a miña figura non impón o suficiente respeto ou non grito o suficiente como están acostumados a facer vostedes ou non interrumpo o suficiente como fan ustedes e fago as cousas en torno de normalidade e cordialidade. Estou cumplindo o regulamento, acabo de preguntarlo a Berta, non me gusta Espola, aseguro vos que non me gusta Espola e non o fago nunca, pero acabo de preguntarlle canto tempo é para este punto e Berta, dixéchesme? Claro, a ver, eu vos explico. O regulamento especifica unha serie de asuntos que, sí ou sí, teñen que ter máis tempo, que o orzamento municipal, as contas, o plan xeral e o regulamento orgánico. A partir de aí, o que di é que en asuntos de especial relevancia ten que ser apreciado pola Xunta de Portavoces para ampliar o tempo. Efectivamente, unha xunta de portavoces, ademais, que Santiago Rodríguez Davila non ten en conta sistemáticamente e non responde nin siquiera as mensaxes que lle formula esta alcaldesa. Nada ten que ver ca votación da portavocía, como ben acaba de decir a secretaria. E, polo tanto, este asunto, como dixen desde o principio, non forma parte de aqueles que teñen 10 minutos nas quendas. Adiante, 5 minutos. Isto non é un asunto relevante, alcaldesa, pregunto. Non é asunto relevante. Someta a votación, como dixo a señora secretaria. Someta a votación cos portavoces. Debemos escutar cousas Ten así de fácil. Aparte que é un asunto super relevante, Joaquín, porque vai afectar moito aos bolsillos dos veciños, pois non é relevante. Pois é ocultar información. Cuanto menos información teñan os veciños, pois mellor. Pode empezar. Eso, usted é a alcaldesa? Usted é a alcaldesa? Non pare o tempo. No, eu só lle digo que someta a votación os portavoces. Ampliación do tempo. Someta a votación. Tengo tempo correndo e se non digo que someta a votación. Se non cortarei o micro. Bueno, Adiante. moi ben. Se quere cortar o micro, hasta pode cortalo se quere. Está, según usted, na súa competencia. Ben, así este é o goberno que temos, señores veciños e veciñas que nos están escoitando aquí presentes e a través da canal do YouTube. A verdade é que é un día triste, pois sobre todo o que acaba de ocurrir e sobre todo o que nos evocou este goberno. O un segundo préstamo de 2.600.000 euros con intereses, que non son 2.100.000 euros o que se pode votar, porque os intereses hai que pagalos. Pero debe ser que para a señora alcaldesa e para o señor concelleiro de área o Concello non ten que pagar intereses, pois sí ten que pagar intereses. Que conxuntamente co anterior préstamo suman un total de 5.285.000 euros intereses incluídos, dos cuales só se devolveu aproximadamente 180.000 euros. Isto é alucinante, xa por non dicir outra cousa. Isto é impresentable, impresentable. Pero claro, cuanto menos información teñan os veciños, pois por moito mellor. Vamos a pasar a pagar, a partir do ano 2028, 460.000 euros por estes dous préstamos ao ano. 460.000 euros. Pero quen vai pagar este préstamo? Quen non vai devolver? A alcaldesa e os concelleiros do goberno? Non, os veciños. Os veciños, todos os veciños vamos a ter que devolver ese préstamo. E como? Subindo impostos e tasas. Subindo impostos e tasas. Por tanto, é unha irresponsabilidade cargar con este préstamo aos veciños. Unha irresponsabilidade. Como é posible que fai 3 anos que o préstamo que se pediu naquela, sin intereses, 2.100.000 euros, se pusera a conta, digamos, entre comillas, a cero, e despois de 3 anos estamos outra vez cos 2.100.000 euros máis intereses? Como é posible eso?
a lle molesta, porque un está indignado, alcaldesa, un está indignado, é usted que se ríe por encima. O para usted é unha risa que os veciños teñan que ir case que lle aos bolsillos, a esquilmar aos veciños, máis aínda. Para usted é unha risa, é un cachondeo. Lamentable, lamentable. O plan de asuste que nos dixo o señor Alejandro así con voz baixiña, vai a supoñer un incremento do IBI dun 25% a partir do 2028, un 25%. Eso que fai 15 días dicíanos que va a ser a partir do 27, agora é a partir do 28. Un incremento do IAI que en algúns casos un 150 e un 200% o incremento, según a proposta que a alcaldesa decida. As taxas das piscinas, dice o señor Alejandro que se vai recaudar 8.361 euros a maiores. Pero iso son un 73% de incremento. Un 73%. O liso, incremento da recaudación 169.000 euros. Vai supoñer un incremento dun 63%. Novas incorporacións ao catastro. Se van a revisar licencias, ou se pretende revisar licencias, incorporar piscinas, leñeros, o que hace por diante. O que hace por diante. Incorporar ao catastro. Cos atrasos de 200.000 euros. O ten usted... Usted firma ese informe, ese plan de asuste, señora alcaldesa. Se non sabe o que firma, pois se ten un problema. Expropiacións de edificios inacabados. Isto é novo. Expropiacións de edificios inacabados. 10 edificios que hai no Concello, no casco do Concello, na Esfarrapada, valora o Concello, contrata unha empresa, valora eses edificios en 1.600.000 euros. E a ocurrencia da alcaldesa é expropiar eses edificios, negociar con os promotores, se o Concello vale 1.600.000, resulta que damos a mitad aos propietarios, aos expropiantes, e a outra mitad a vendemos aos promotores. Que non diría? Menuda operación. Se vale 1.600.000 e lle damos aos propietarios a mitad. Eso está moi bien, está moi bien. Ende por encima as espaldas deses propietarios, porque nin se dignou a falar con eles, que tiñan en marcha esta operación. Nin se dignou a falar con eles. Pero, bueno, vostede é a alcaldesa. Vostede é a alcaldesa, como vostede di. Reducción do gasto. Mira, pois sabemos que reducen o gasto cando crean unha nova dedicación por señor concelleiro do Partido Socialista, señor Surso, un coste anual de 18.000 euros. Sabe iso que a idea súa é reducir o gasto. Ou nada se fala das partidas de publicidade, propaganda e gasto protocolarios, que temos o ano máis de 100.000 euros. Mire, señora alcaldesa... Vai a usar a segunda quenda de 3 minutos? Sí, vou a falar a segunda quenda de 3 minutos. Vale. Non se preocupe. Gracias por los 5 minutos. No, 6. Alejandro 13. Pero que é o que expón o punto, como facer... Pero non fai falta que me trates con ese desaire, Joaquín. Eu escoito-te igual, atento-te igual, ti tes a túa opinión e eu a miña. É indignante o que temos encima da mesa. É indignante o que temos encima da mesa. É indignante. Sati, non é opinión. Sati, non che toca falar. É unha sinvergüencería o que están facendo. E deberías deixar de gritar. É unha sinvergüencería o que está facendo, porque usted non está cumplindo o regulamento. É unha vergonza. É unha vergonza. E tratar con respeto aos que te están escoitando, o público presente, a esta alcaldesa e respetar esta sesión plenaria. Que neste espazo o que hai que ter é respeto. Diferencia de opinións, pero sobre todo respeto. O mesmo que me tivo vostede a min eliminando dunha foto oficial. Ese respeto. É vergonzoso. Non lle emito a usted unha lección de ética nin de educación. Non lle permito a vostede ninguna lección de ética nin de educación. Vostede, hoxe, unha vez máis, demostrou
o pouco Cantos anos vas que estar coa respeta foto? as administracións e o pouco que respeta o regulamento que usted Vamos a xubilarnos os dous aprobou. e vas a É estar unha coa vergonza foto. que vostede presida e siga presidente deste pleno. Vergonzoso. No, o que é vergonzoso é falar do da foto todo o tempo e incluso non ir a Deputación a unha reunión tan importante como para conseguir fondos para un proxecto fundamental como é a Escola de Música porque estás cabreado polo da foto. Iso sí que é vergonzoso. Iso sí que é Pero vergonzoso. vostede, que se cree que é? Pero vostede quen é para decir e interpretar o que considera? Que pasa? Que o señor Salustiano tamén é o mismo que non foi? Pero vostede quen é para decir Pero e ti interpretar? Pero vostede que dice, hombre? Tanos É alucinante orgullo cando e non ten falou excusas, conmigo. cando non ten argumentos e cando non ten a verdade ao Vexo seu que lado, ter vexo- que salir por eso. vexo que É vives lamentable, moi hombre, alterados lamentable. e moi- lamentable. moi nerviosos. O alterado sí que están os Moi veciños con nerviosos. este préstamo de 2,2 millóns de Moi euros. nerviosos. 5 millóns de euros a 15 anos. Vergonzoso, hombre. Pero mira, esta herencia que usted deixa. que Esta entera- herencia que usted deixa. 5 millóns de euros nos bancos a pagar en 15 anos. Vergonzoso. A ver, saben cal é a herencia? A herencia é unha sociedade que avanza, que sigue prestando todos os servicios, que ten o maior investimento de saneamento da súa historia, que vai se transformar ca próximo apertura do PERI con zonas dotacionais de todo tipo, incluída a vivenda, esa vivenda inacabada que a Joaquín non lle importa nada e só lle importan os ingresos económicos que vai supor. Non lle importa nin a salubridade, nin a vivenda. Xa lle contestaré cando toque a miña quenda. Pasamos a portavocía do Partido Socialista. Tes 5 minutos tamén, Xurxo. Gracias. Tal e como marco o regulamento. Adiante. Gracias polos 5 minutos. Tamén digo, pola miña parte, digo, tardouse máis na discusión que en terlle dado o compañeiro do Partido Popular os 10 minutos. Pronúnciate antes, que habría que votar. A ver. Pero votouse. Porque pronuncias. É que a veces discutides entre vos que parece que os demais non existimos. Home, eu supoño que usted tendrá criterio propio, Por supoño. favor, vamos a limitarnos a discutir o punto que estamos tratando. O meu criterio acabo de dicir, A pero podíamos... presidenta son eu, limitarvos ao punto que vamos a tratar. Veña, vamos alá. Santi, con toda a calma que poida haber neste pleno que xa está tenso, iso tamén se podía falar antes do pleno. Juli. Digo eu. Pero o grupo de portavocías non existe, díxeno antes, porque Bueno, él quere vale. que non exista. Adiante. Iso é falso. Un grupo de portavocía non é un WhatsApp. Iso é falso. Pero como pode mentir tan descaradamente? Pero vostede que vai permitir que eu vou estar calado ante falacias e mentiras como que está dicindo? Usted cree que un grupo de WhatsApp é un grupo oficial con órgano colegiado de portavoces? Pero usted que se cree, hombre? Pero usted que se cree quen é? Veña, Xurxo. Hubo É comisión. lamentable, Hubo mentirosa, comisión. ruín. Ay. O sea, un grupo de WhatsApp, señores vecinos, Podría perdonar, facer o favor. un grupo de WhatsApp para a señora alcaldesa é un grupo de portavoces oficial, constituído e reglado. Pero vostede que se cree, hombre? Sempre serviu hasta o tema da foto, pero bueno, da igual. Hubo comisión soluns, tampouco se falou este tema, pero agora recurre o insulto de maneira sistemática, insultando a alcaldesa que se supo... Bueno, ruín é un adjetivo descalificativo, eu non sei se lle deron en clase de lingua, non sei se lle deron en clase de lingua, pero en fin, Xurxo, adiante. No, creo que apaguei ahora. Ahora sí, vale. Bueno, vamos alá. Al fin. Santi, me digo cho con toda a tranquilidade do mundo. A próxima vez que irá despedir os 10 minutos, dimo antes do pleno, vou apoiar que teñades os 10 minutos. Está grabado e estou aquí diante, de acordo? Pola miña parte, e que se gastou máis no debate que tivestes entre vos, que se tiveras 5 minutos máis. Vale, pois xa está. Vale, empezamos ao fin. Desde o Grupo Socialista esperamos que esta modificación do plan do 2023 sirva para pagar a provedores e para manter os servicios sociais que dá este Concello e melloralos se fora posible. Esperamos que supoña cero recortes en políticas sociais, manter servicios que se dan como campamentos de conciliación, gabinetes de psicoloxía e demais
servicios que ten tanto a xente nova como a xente maior, como todos os cidadáns en xeral. En canto a medidas concretas, o plan de edificios inacabados, nos cremos que o esencial en Salceda é meter vivenda nova ao mercado. Xa non nas cuestións numéricas, cremos que é unha emerxencia. O dos resalidos municipais, entendemos que o Concello ten unha serie de terreos que casi son un gasto máis que un activo. Entendemos que tamén isto debe servir para modificar a RPT e incorporar a plantilla municipal os traballadores que sean necesarios. E, creemos que a aposta pola transición ecolóxica, os denominados certificados de arrobo enerxético, tamén deben ser un ingreso interesante para este Concello. A verdad que traía máis para dicir, pero co alerta anterior quedei un pouquiño xa desconcentrado. Tes tempo, Tes 3 minutos para dicir máis cousas. Seguimos. Segunda quenda, Alex. Bueno, sí, e, continuando como veña dicindo, pois iso, ao final, mídese tamén unha reducción de unhas medidas de aforro en gastos, non? Ao final, como ven sodes coñecedores, nos últimos anos veñense aprobado distintas ofertas públicas de emprego que a idea de ir sacando as plazas cos que conta a RPT do Concello, non? E continuar, aforrando un pouco nos servicios e continuar facendo unha condición de gasto que é que se leva feito estes anos. Evidentemente, o Partido Popular encanta pedir cousas, facer rogos e demandar moitas cousas. Isto ten asociado un custe. Ofrecer servicios ten asociado un custe e ao final a veciñanza de Salceda sabe que estas obras se fan, saben que están feitas e evidentemente todo suma. Nos seguiremos ofrecendo servicios e realizando obras para mellorar a vida da veciñanza, que ao final é para o que estamos aquí e non para que teñamos que facer, non para escutar a verdad que algunhas palabras que salen da bancada do Partido Popular. Joaquín fala por un lado de 2,6, de 5 millóns, de non sei cuántos, en redes fala de doutras cifras, non sei, a ver se vos poñedes de acordo Joaquín e a persoa que emprega a inteligencia artificial para facer os cartelitos e utilizar esas mesmas cifras, porque xa non sei a que facerlle caso. O do 25% do IBI, iso xa dixestes no 2023, iso xa dixestes no pasado pleno no Plan Económico Financiero, xa dixestes en moitos plenos máis. Non falades de cando se rebaixou do 0,50 ao 0,40, ou non falades das últimas modificacións que houve na ordenanza do IBI. As últimas 6, 7 modificacións da ordenanza do IBI non foi para subir, nin foi para actualizar, foi para baixar ou para crear bonificacións para familia numerosa, rebaixar do 0,50 ao 0,40, establecer baremos de bonificacións para G e para H. Todas as modificacións que levan feito da ordenanza do IBI foron para baixar e para aforrar, para que os veciños pudesen aforrar, os veciños que o merecen, non os que máis teñen, senón os veciños que o merecen, os que menos teñen. Nós somos partidarios, como sempre dixemos, de establecer bonificacións para que as familias vulnerables e para que as persoas que realmente o necesiten teñan unha rebaixa nos seus impostos. E disto ven relacionado o de catastro, Joaquín, porque a mellor vostedes están acostumbrados a escaquear, a ter unha piscina, como vostede dixo, e non pagar por ela, ou ter unha mega mansión e intentar non pagar. Pois non. Nos somos partidarios do que ten que pagar. O que ten unha piscina, ten que pagar pola piscina. O que ten unha casa de 1000 metros cuadrados, ten que pagar por unha casa de 1000 metros cuadrados. Como ben sabe, cando se fai unha casa, cando se fan obras, cando se mellora o valor dunha casa, iso hai que comunicalo ao catastro. Hai xente que se lle esquece e comunicalo, vale? Pois o Concello fai esta revisión para que esas cousas todas que se esqueceron e que non se deron de alta en catastro ni se declararon en catastro, pois se declaren en catastro. E insisto, todos os que teñen paguen, porque ao final os que teñen pouco sí que pagan, e normalmente os que se escaquean ou que se intentan escaquear son os que máis teñen. Insisto, como ben dixo vostede, sí, os que teñen piscina en Salceda teñen que pagar pola piscina, e creo que iso a moi pouca xente lle vai parecer mal. E o problema da vivenda, xa dixo o meu compañero Xurxo,
vexo máis xusto do mundo. Se ao final os propietarios desas vivendas non construyen vivenda e non rematan os edificios, pois bueno, pois sí, expropianse co objetivo final de que é vivenda, porque hoxe en día o que a xente demanda en Salceda, e creo que niso sí que vai estar de acordo comigo, é vivenda, vivenda asequible para a mocidade, vivenda asequible para as familias e persoas vulnerables, e vivenda e non pagar o precio que estamos pagando en vivenda. Insisto, este goberno sempre paga as facturas, este goberno vai continuar pagando as facturas e, sobre todo, cando son facturas de traballos feitos, realizados e que están á vista de todo o mundo e que incluso, sí, tamén as ensinamos e nun exercicio de transparencia nas redes sociais, esas que tan pouco lle gustan a Joaquín, pero que últimamente tanto lle gusta pues, para manipular utilizando a inteligencia artificial. Por lo tanto, traemos este mecanismo ao Alex, pleno. te pasaches 1 minuto e medio que ahora lle teño que dar a Joaquín. Tes 4 minutos e medio, Joaquín. Gracias. A inteligencia artificial, non sei se a estará usando usted, señor Alejandro. É moito artificial, é moito. Mire, o IBI é igual para todo o mundo. Non é que o que beneficia aos que menos teñan. É o tipo, é igual para todo o mundo. Sean ricos, sean pobres ou teñan menos recursos, señor Alejandro, entérese. O tipo é para todo o mundo. Por lo tanto, non é un imposto progresivo. Falaba usted contención do gasto. Pero como é posible que en 3 anos partimos do cero e debemos 2.100.000 euros? Donde está a contención do gasto? Eu diría o despilfarro. Non a contención do gasto, o despilfarro. Pero que contención de gasto é esta? Nós debemos ser un caso especial, porque, mire, estamos na Champions League de morosos. Dos 313 concellos de Galicia, 25 se colleron a este mecanismo. E a Salceda, dese 25, é o que pide o préstamo, o segundo que pide o préstamo máis alto. O segundo, dos 61 concellos da provincia de Pontevedra, 8 se acolleron a este mecanismo. 8. E deses 8, Salceda é o que máis pide, 2.100.000. Que pasa? A Xunta axuda aos outros concellos, ao resto dos concellos de Galicia, e a Salceda non. Que raro, non? Que raro. Un pouco raro. Eu creo que o que ustedes pretenden aludir competencias, eu creo que pretenden é tapar a incompetencia. O que pretenden é tapar a incompetencia, que a Xunta, que se non sei que competencias, oiga, ustedes, o Concello ten competencias, é moitas, senón, léase o informe do Consello de Contas, léase a Lei de Bases de Régimen Local, as competencias que ten este Concello e todos, de toda España, e todos, léase. E cumpla as súas competencias. Por tanto, non me diga que os demais concellos de Galicia ou da provincia de Pontevedra, pois, a Xunta, pois, vai dicir agora que a Xunta sí lle axuda na financiación. E a nós non, como debemos ser os maliños, a nós non. Curioso. Dicía vostede o do plan de axuste 2023, que o Partido Popular impediu o seu desarrollo. Pero quen aprobou ese plan de axuste? O plan de axuste, non me interrumpa, alcaldesa, o plan de axuste 2023, quen o aprobou? Ou me está escoitando mal? Quen aprobou o plan de axuste 2023? Vostede, entre outros, vostede, é o Partido Socialista. Que é o Partido Popular que impediu o seu desarrollo? Se ustedes tiñan a maioría. Pero é que Alex falaba da modificación puntual do cerquido. Non me interrumpa, alcaldesa. Modificación puntual no cerquido. Que tiñan pensado na modificación puntual no cerquido? Por que non nos dice aquí que tiñan pensado? Porque o Partido Popular e o Partido Socialista, por aquel, cando era Partido Socialista, votaron en contra. Usted estuvo gobernando co Partido Socialista. Por que non lle preguntou a señora Verónica por que votou en contra? Non tuvo tempo a preguntarlle. Non tuvo tempo, ou non foi capaz de preguntarlle. Falan dos ablazos aos nenos das piscinas. As piscinas, dixen antes, un 67% vai a incrementar a recaudación. Eu creo que tendrá ese dato. Claro, dinos o que incrementa a recaudación, pero non dice o porcentaje. O porcentaje. Sablazo de Sogama.
De quen é a lei? É do Salazo Sogama ou é unha orden do goberno central? De quen é? Porque pasa que a xente se cola, el veciño non se entera, a Xunta, Sogama, pero esta é unha competencia do goberno central, unha instrucción do goberno central, señor Alejandro. Remato xa, alcaldesa, remato xa. Pois nada, que Partido Socialista, señor Suso, usted cando estaba, pertencía a ese grupo, non sei se pertenece ou non, é que non sabemos, estaba con o señor seu compañero Saúl, pois mantiña unha posición, se ve que mudou completamente, como di o refrán, quen te ha visto e quen te ve, quen te ha visto e quen te ve. A verdade, decepcionounos bastante, a mí particularmente decepcionounos bastante, non contaba usted que cambiara así tan de repente. 5 minutos. Acabo xa, entón, non, rematou o seu tempo, Joaquín. Pois, como se dixen ao principio, un día triste para os alcedenses. Triste e moi triste, porque a corto plazo o vamos a notar todos nos nosos bolsillos. Todos. E sí, sobre todo, a xente con menos recursos. IBI, liso, piscinas, a xente con menos recursos. Ese sí que va a notar máis, señor Alejandro. 5 minutos e medio. Quen dá do portavoz do Partido Socialista? Xurxo. Marcos, pon o reloj, por favor. Perdón. Hola, teño problemas. Acabo de descubrir que hasta hai pouco era bo e agora me volvín malo. Bueno, que llevamos a facer? Lado oscuro. Sí, me comí o lado, deixeime levar polo lado oscuro da forza. Agora, bueno, pois nada. Esperemos que isto sirva para que haxa máis vivenda en Salceda, que é unha das preocupacións desde sempre, desde o grupo, incluso cando éramos buenos. O que non entendo é por que nos atacaba antes se éramos tan buenos. E nada máis. Que xa acabo de quedar. El lado oscuro de la fuerza cede la palabra. Sí, 3 minutos de Para peche. puntualizar, porque, bueno, Joaquín, como sempre, fala de un 60 e pico por cento, non sei que, a subida da piscina foi de 0,90 a 1,20 € e de 1,50 a 2 euros, que cos bonos prácticamente queda en nada a subida. Joaquín, non manipule dicindo que unha subida de locura, porque a realidad é esa. De un... Bueno, perfecto. Este verano poderemos comprobar todos e todos. Efectivamente. Fíxome gracia algo que dixeche e de feito bueno revisar cando se trae a aprobación a anterior acta, porque sei que no futuro iso vai a traer xogo e te vas a retractar e non vas a dicir iso. Dixeches que a lei, o sea, que Sogama non é da Xunta, sino que a lei estatal, o sea, que a lei que realmente quen nos obriga a actualizar a taxa do lixo é o Estado. Perfecto, eu nunca dixen que fora a Xunta, dixen que Sogama meteunos un sablazo porque é quen gestiona aquí. Ahora, dixen claramente que quen nos obliga é a lei 7/2022 a subir. E vostede mesmo dixo que sí, que é o Estado que nos obriga. Digo porque, se algún día se trae a modificación da taxa, vostede vai dicir que somos nós que o queremos facer, pero bueno, hoxe deixou claro que non, que é o Estado central que nos obriga. E eu non falei de que a Xunta nos axude máis, de que a Xunta, evidentemente, a Xunta nas súas competencias sí que debería axudar máis, como por exemplo no SAF. Eu falei dunha reforma do financiamento por parte do Estado. Nos o que pedimos non é que a Xunta nos axude máis, nos o que pedimos é que o diñeiro, precisamente, non pase pola Xunta, nin pase pola Diputación, porque xa sabemos todos como utiliza o diñeiro a Xunta e a Diputación. Utilízalos para manipular, para dárselo aos seus concellos amigos e, como ben dice o informe do Consello de Contas, para xudicar contratos a dedo. A que esa parte do Consello de Contas do informe non a leron, non? Na que lle tiraba as orellas ás distintos entes da Xunta de Galicia dicindo que estaban axudicando máis do 70% do orzamento a dedo, non? Esa parte creo que non vos gustou esa parte, non? Pois precisamente o que pedimos é unha reforma do financiamento das entidades locais para que o diñeiro veña directo aos concellos e nos podamos manexar e podamos utilizar o noso diñeiro e non dependamos de as ocorrencias ou de o amiguismo que teña a Xunta ou a Diputación con outros concellos, Joaquín. Iso é o que pedimos.
E, finalmente, agradecer unha vez máis o traballo feito polos departamentos de Tesorería e Intervención, especialmente a Tesoreira habilitada e a Interventora habilitada, o traballo que fixeron para elevar adiante este expediente en tan pouco tempo de un aplauso que merecían e toda a nosa admiración, e puntualizar que se o Concello de Salceda se pode adherir isto é porque todos os informes ao longo de todo o ano están feitos e enviados ao Consello de Contas e enviados a onde hai que envialos, porque moitos concellos están nun peor situación que Salceda e, por desgracia, por non ter os deberes feitos e por non ter ese traballo técnico feito de enviar eses informes, non se poden acoller a este plan. Por lo tanto, insisto, agradecer o traballo feito polo persoal técnico. Moi ben, pois antes de someter este punto á súa aprobación, vou empezar precisamente por onde acaba de rematar o compañeiro Alex. Os informes técnicos deste expediente son favorables e precisamente se estamos en esta situación é precisamente porque o traballo e a xestión está ben feita. Eu non vou a pasar por alto algunhas afirmacións, aseveracións que o concelleiro Joaquín dixo nesta sesión plenaria sobre a actualización do IBI de 0 a 40 a 0,50. Ademais, foi unha medida que no seu momento que a revisión catastral se adoptou para que non fora moi gravosa nos bolsillos da veciñanza. Levamos falado en multitude de ocasións e de sesións desa actualización. Agora mesmo está o 0,40, que é o mínimo legal, e falamos dunha actualización o 0,50, o 10%. Falamos, sí, pero vai a interrumpirme. Pero eu interrumpinlle a vostede. Pero, de verdad, é que cantos máis anos cumple, peor, creo que cantos máis anos máis lle gusta interrumpir e faltar o respeto, Joaquín. Veña, vamos a seguir. Vamos a seguir. IBI 0,40 ao 0,50, e teño que decir ademais que esta actualización que se fai despois de haber baixado pola revisión catastral sigue sendo a máis baixa de toda a comarca, e efectivamente, hai que actualizar este imposto. E igual pasa que as tasas das piscinas logo de toda a inversión que se fixo nese espazo, e ademais tratando de igualar con Salvaterra e con Tui, porque o que producieron efecto chamada precisamente as nosas instalacións. Lixo, hai que cumplir a lei necesariamente, a taxa ten que cubrir o servicio. Por que lle sorprenden estas medidas nun goberno de esquerdas que o que quere e o que busque manter o público? Claro, é que o Partido Popular está noutra liña, encargarse a sanidade pública, encargarse o ensino, encargarse... Non lles gusta o que estou a decir, pero estou na miña quenda de tempo. Encargarse o ensino infantil, bueno, xa vemos os colectivos manifestándose día sí e día tamén co cheque, sí, non lles extrañen estas políticas son de esquerdas, sí, e nos creemos precisamente en que hai que pagar impostos para manter o sistema público. Vostedes xa sei que non creen isto, nós sí. E os que nos votan e nos apoian saben moi ben que defendemos este aspecto. Claro, logo lles parece increíble que se trate de regularizar piscinas ou incluso casas que están sin licencia. O tempo aquel de vai facendo, Joaquín, xa pasou. Nós somos goberno serio e de xestión. E quen ten unha casa, quen ten unha piscina, e quen ten unha casa de 3 plantas, efectivamente, ten que pagar por ela. É injusto. Non cumple os criterios de equidade e de igualdade. Por que uns sí e outros non? Como é capaz de defender unha ilegalidade? Como é capaz? É increíble. Edificios inacabados. Pronto daremos máis información. Quen dixo eso, señora alcaldesa? Quen dixo eso? Non minta porque está dicindo un discurso político. Non, perdone, non lle podo permitir que minta dicindo na súa boca cousas que non dixo o compañeiro Joaquín. Vale, vostede diga o que considere. Ahora, non diga na súa boca falsedades respecto á intervención.
son Perdón, públicos, respeto están a intervención do gravados, compañero Joaquín. Os plenos son públicos e están gravados e todo o mundo pode Menos mal. pode velos. O que sí digo sempre que cada portavocía política teña a responsabilidade de colgar os plenos na súa totalidade, porque acortalos e solo coller aquele espacio que lle interesa e terxiversar a realidade, e nós estamos aquí para exercer a transparencia, e me gustaría que se colgasen de xeito completo e non sesgadamente aquelas partes que a uns e a outros lle interesan políticamente. Edificios inacabados, falaremos máis deles en breve, porque creemos que esta é unha medida sumamente difícil urbanísticamente, na que o equipo do Departamento de Urbanismo leva traballado durante moitos meses. É unha cuestión de salubridade, cas multitude de denuncias e de queixas veciñais que hai, unha cuestión de demanda, de necesidade de vivenda que hai que generar con eses esqueletos que hai na vila, unha necesidade de cumplir o ornato, de embelecer e sentir orgullo polo pobo. É moito máis que ese desprecio co que trata a medida Joaquín. E sí, non me gusta xamais traer nin expor as terceiras partes nesta sesión plenaria, pero teño que decir que hubo reunión cos propiedades, propietarios e propietarias, e hubo ademais incluso ofertas de promoción sobre a mesa deses edificios por parte de constructoras. Evidentemente, se non se levan a cabo deses 10 edificios que aparecen na proposta, 2 deles xa tomaron a decisión de levar adiante o seu término, o término dos edificios, 8 deles sairán adiante nun proceso administrativo novedoso que efectivamente será a través de subasta, acabando con estes problemas. 3, por non decir moitos máis: salubridade, necesidade de vivenda e ornato público. Eu creo que hai que centrar este punto, este plan de axuste, ben porque se fai necesario aprobar un plan de pago a provedores, a empresas provedoras e autónomas, e ter esa necesidade de crédito. O plan de axuste, en definitiva, é eficacia e equilibrio financiero. E, sí, é así. É realista. Eses ingresos son reais. Hai estudos, hai informes que o avalan. É realista. Están os documentos e os informes favorables do equipo técnico que avalan ese plan de axuste. Para aprobar ese plan de pago a provedores, porque sabedes unha cousa, o Partido Popular nunca vai estar de acordo con pagarlle os provedores, xa o demostraron aquí sistemáticamente con REX e demais. Este plan de axuste vai nos a permitir acollernos este plan de pago a provedores que nos vai permitir seguir pagando todos os servizos e obras que vai seguir levando adiante este concello. E é necesario. Eu xa sei que vostedes prefiren outras cousas. E digo unha cousa, xa yo dixo o compañeiro Alex, isto ten moi fácil solución. Moi fácil solución. Primeiro, a mí me parece normal acudir a un préstamo como unha operación. O que se trata é de que o pobo avance. Na prensa, esta semana, el Pleno de Mos aprobou pedir un préstamo financiero, un préstamo bancario para inversiones. Me parece estupendo, pero é que é normal. Me parece... claro, pagar os provedores no, verdad, Joaquín? Pagar os provedores que fan obras, que reparan as estradas, e para iso no. Vale, para iso, entendido, xa entendín. Eu creo que isto se solucionaría con maior financiamento, precisamente, como acaba de decir Alex, do Estado e da Xunta. Se ben é certo que onte martes o Goberno entrega, nesta nota de prensa, el Gobierno entregará este año a Galicia 11.614 millones de euros del sistema de financiación autonómica. Ayuntamientos y diputaciones gallegas recibirán 1.814 millones del Estado y podrán revertir su futuro superávit en políticas de vivienda. O Estado. Cales son as medidas da Xunta? Cales son? Claro, resulta que a Xunta o que fai cando o Consello de Contas lle tira das orellas é eses fondos que tiña que haber otorgado os concellos, o Consello de Contas lle tira das orellas e saca da manga unha subvención que se chama Fondos de Cooperación, que o te tocan ou non te tocan. Cando lóxico sería revertir directamente nos concellos por parámetros de extensión, de poboación, de dispersión, directamente aos concellos, como fan en Portugal, directamente ás cámaras.
Non, a Xunta iso non o fai. Toda esta situación se acabaría con maior financiamento do Estado e da Xunta aos concellos. Unha demanda histórica, ademais de todos os concellos de todas as cores políticas, e que agardamos, bueno, eu xa non teño fe en que vostedes defendan este punto, porque vostedes non defenden este punto. Eu sí, este problema solucionaríase con maior financiación. Este goberno é serio, este goberno trae un plan de axuste realista, este goberno xestiona, quere que os proveedores, as empresas proveedoras e as persoas autónomas de Salceda cobren e, polo tanto, vai a acollerse a este plan de pago a proveedores. Votos a favor? Votos a favor de PSOE e de Movemento Salceda. Abstencións? Votos en contra? Partido Popular. Prodúcese un empate, polo tanto, repite esa votación. Votos a favor? Votos a favor de Movemento Salceda PSOE. Votos en contra? Partido Popular. Sae adiante co voto de calidade da alcaldesa esta aprobación do plan de pago a proveedores co seu correspondente axuste. E antes de levantar a sesión e despermitirme que vos comente que o próximo pleno ordinario do 25 de xuño cadra exactamente ca celebración do 25 aniversario do CRA Raíña Aragonta e me gustaría, plantexarvos a posibilidade que aínda non comentei tampouco ca secretaria e tampouco sei se ten disposición, pero para que vayamos pensando nelo, a posibilidade de celebrar ese pleno o venres. Falaremos, dito isto, levantamos a sesión. Gracias aos que estades no público por asistir a esta sesión.